Baixo o lema polos mantementos dos postos de traballo, o persoal do Centro de Día de Chantada xunto con personal de outros servizos da zona que como o Centro de Día dependen do Consorcio Galego de Servizos Sociais, protestaban esta mañá polo anuncio da xerencia de traspasar este organismo á Axencia Galega de Servizos Sociais sen garantir os postos de traballo que existen na actualidade. Unha concentración que se levou a cabo diante das instalacións do Centro de Día de Chantada, onde leron un manifesto no que explicaron as razóns da protesta e as reivindicacións pertinentes. As traballadoras e traballadores dos centros dependentes do Consorcio Galego de Servizos de Igualdade e Benestar que integran a rede de escolas infantís Galiña Azul, os centros de día para persoas maiores e as oficinas I+B, concentrámonos no día de hoxe en todas as comarcas galegas ante a convocatoria realizada pola CIGA e os delegados de persoal. Na reunión mantida o pasado xoves entre o xerente da entidade e a representación dos traballadores, comunicounos, entre outras medidas, a intención de elaborar unha nova relación de postos de traballo para integrarnos na Axencia Galega de Servizos Sociais sen garantirnos neste traspaso a continuidade da totalidade dos nosos postos de traballo. Os preto de 1.500 traballadores e traballadoras exiximos á xerencia do Consorcio e á Consellería de Traballo e Benestar, primeiro, o mantemento de todos e cada un dos nosos empregos, máxime nun momento socioeconómico como o actual. Segundo, o mantemento de todos os servizos dependentes do Consorcio como servizos públicos, xa que desde a entrada do actual goberno na Xunta foron privatizados sistematicamente todas as escolas e centros de día de nova apertura. Uns servizos públicos que nos garanticen un emprego digno para todos e todas nós e unha atención de calidade aos nosos nenos e nenas, aos nosos maiores e ás persoas en situación de exclusión social. Protestas e reivindicacións que volverán a repetirse nos vindeiros días, xa que teñen programada unha concentración o vindeiro mércores 22 en Santiago de Compostela diante das dependencias do Consorcio, aonde acudirán os delegados de persoal e traballadores que poidan achegarse ese día ata as instalacións deste organismo. A capital galega tamén será o lugar escollido para a manifestación que levarán a cabo o sábado 25.